Que tal? Boas noites. Chega o momento de repasar aquí en Canal Rías Baixas as novas máis destacadas do día na boa vila e na súa contorna. Comeza Pontevedras 10. A voceira nacional do BNG anuncia unha nova campaña institucional onde solicitarán a transferencia da AP9 a Galicia e a supresión progresiva das súas peaxes. Ana Pontón e o alcalde de Pontevedra denunciaron que esta sangría que sofren os galegos continuará ata 2048, data na que conclúe a concesión a Audasa. A suba da peaxe na AP9 é unha realidade que non están dispostos a aceptar nin moitos veciños nin partidos políticos como BNG. Esta mañá os dirixentes deste partido reuníronse no Centro Social do Gorgullón para dar a coñecer a campaña institucional que van a iniciar co obxectivo de poñer fin a esta situación. Por lo tanto, queremos facer unha campaña pública, tanto institucional como social, para dar a conocer este problema e que entre todos seamos capaces de que cambie o posicionamento a ese respecto do Estado español. Ana Pontón dixo que o BNG non vai a permitir que a Audasa continúe saqueando os galegos co beneplácito de Feijóo e de Rajoy. Por esta razón, solicitan a transferencia da AP9 a Galicia e a supresión progresiva das peaxes. Denunciar que a AP9 constitúe un auténtico saqueo á economía de Galiza e tamén ás economías familiares do noso país, un saqueo que nós non imos aceptar resignadamente. E moito menos creemos que este fin de ano o agasallo, o aguinaldo que nos queiran deixar o señor Rajoy e o señor Feijóo sexan subirnos un 4%, unhas peaxes que xa son das máis elevadas do Estado e que ademais non lo fan nun país no que temos as pensións e os salarios máis baixos tamén de todo o Estado español. Dende o BNG non entenden como se pode permitir a esta suba do 4% na AP9 e a vez o Estado falle unha rebaixa do 5% nos impostos a Audasa. É importante tamén que os galegos e galegas saiban que desde que goberna o señor Rajoy as peaxes na AP9 se incrementaron un 36%, é dicir, case 4 veces máis que o incremento do IPC, e tamén é importante que os galegos e galegas sepan que mentres Rajoy para o ano que ven nos vai subir as peaxes un 4%, ese non é o trato que lle dá a Audasa. A Audasa o que veñen de facer é rebaixarlle os impostos que ten que pagar un 5%. Isto que significa que nós vamos a pagar máis peaxes, pero, sin embargo, a Audasa ten beneficios fiscais, agasallos fiscais por parte do goberno de Rajoy. A través de mocións e doutras vías estarán presentes estas peticións do BNG en todos os concellos galegos. O fin que esta transferencia da AP9 sexa canto antes unha realidade. O Goberno da Deputación de Pontevedra considera que a emenda á totalidade que queren levar aos plenos populares amosa que os conservadores non coñecen nin a provincia nin as súas necesidades. Pero os socialistas o orzamento presentado resume con claridade as grandes liñas do Goberno cun proxecto global de provincia, din. Dende o PSDG aseguran que o PP amosa moitas contrariedades nesta emenda á totalidade, por exemplo, cando piden máis recursos pro emprego, cando é a Xunta e non a Deputación a que está realizando esa reducción. Os socialistas creen que o PP provincial debería de falar máis cos seus compañeiros na Xunta e tamén en Madrid. O Concello de Poio iniciou xa a súa conta atrás para a celebración da súa cabalgata de Reis. Na mañá do 5 de xaneiro, as súas maxestades farán o tradicional percorrido polas parroquias do Concello con paradas en diversos centros sociais. E pola tarde, entre as 6 e as 7, unha carroza acompañada de moita animación percorrerá as rúas do Concello dende a Avenida de San Xoán ata a Avenida da Porteliña. As súas maxestades, os magos de Oriente, chegan con moitas novidades ao Concello de Poio, entre elas coa celebración dunha cabalgata de Reis, onde as súas maxestades irán acompañadas de moita animación polas rúas do Concello. O percorrido sairá ás 6 da tarde da Avenida San Xoán en Costa Albar para chegar ás 7 á Avenida Porteliña, no adro de San Salvador. Un recorrido que durará máis ou menos unha hora e media, que será desde as 6 hasta as 7:30 da tarde, e que será unha cabalgata que non só irá coa plataforma do Rei, senón que irá acompañada e amenizada por moitos grupos da animación que farán, eu creo que serán, bueno, pues o encanto de todos os rapaces, con moitas luces e moita animación durante o percorrido. Dende o Concello animan a todos os veciños a que participen desta iniciativa, que encherá de luz e son
as rúas do Concello nunha tarde tan especial e máxica como a do 5 de xaneiro. É unha aposta importante por este cambio, pero tamén levábamos moitos anos co mesmo recorrido, facíase demasiado longo, a veces chegar a todos os sitios, así partindo esa visita dos Reis polas mañán a todas as parroquias do Concello, despois pola tarde a cabalgata, a nosa ilusión, polo menos, é que eso funcione e que a xente se anime a participar da cabalgata en sí. As súas majestades tamén farán un percorrido polas parroquias do Concello de Poio, que será pola mañá. A partir das 11 da mañá sairán de Vallesol, pasarán por Campelo, Lourido, Combarro, o centro de día Saraiva, por Arén, por Raxó, con chegada a 1:15 á Seca. Os veciños do Concello de Poio terán un 5 de xaneiro repleto de visitas dos Reis Magos por todo o municipio. Nestas vacacións de Nadal, os máis pequenos da casa teñen moitas actividades que realizar en Pontevedra. Entre elas, unha das que máis éxito está a collitar é o Pontexogos. Ata o 3 de xaneiro, a Praza de España acolle esta proposta con espazo para bebés, ludoteca, espazo de construción, mesas de luz e un senfín de actividades para o goce dos pequechos da casa. Desde Pontevedra, bo Nadal! Así e desta xeito nos felicitan o Nadal dende Pontexogos, unha carpa instalada na Praza de España onde os pequenos poden desfrutar con multitude de actividades. Si, un ano máis, a verdade é que sempre temos moita xente, entón estamos encantados con eso. Podemos atopar pois moitos xogos e moitas maneiras de que os nenos o pasen ben e se divirtan, e intentamos que sexan diferentes, que sexa unha maneira de xogar innovadora, entón cada ano cambiamos o que temos dentro. Este ano temos unha tormenta de neve, temos un espazo de escapismo, temos mesas de luz, zonas con luz, espello, unha maneira de aprender pois un poquinho máis aberta, máis autónoma, con moitos espazos onde xogan coas familias, como xogos tradicionais fora ou agora tamén o puxemos dentro da carpa en outros espazos. Entón, bueno, que xoguen en común con outros nenos, cooperativamente, con familias, cosa un pouco máis aberta e menos de ter xoguetes, digamos, que do habitual. O obxectivo desta iniciativa é axudar os pais a conciliar a súa vida familiar neste tempo de vacacións, un espazo onde os pequenos o pasan de maravilla. A que estás xogando aquí? A ver, contame. A montañas. Unha montaña, e que faz? Que faz? A ver, ela vai no demostrar que faz, contame, pero mira, contalle aquí a todos. Escalar las montañas. Pues estoy escalando las montañas. Te gusta chisto de escalar as montañas, sí? Sí, ven. É divertido? Sí. É o que máis te gusta de todos? Non hai outro que o da neve. O da neve o que máis te gusta? Sí. Aínda que a actividade que conta con máis éxito nesta edición é, sen dúbida, a tormenta de neve. Onde estás? Hai neve aquí dentro, o que hai? Que hai palomitas. Hai palomitas, el di que hai palomitas. Mira, Lías, ven, é como se fose neve, verdad? Sí. Bien. Gustache moito? Sí. É o teu preferido e favorito? Sí. Genial. Genial. Está divertido? Sí. Sí. É o que máis che gusta de todo, de todo? Sí. Os pequenos encantados e os pais tamén moi contentos por contar con este espazo onde poder desfrutar do seu tempo de lecer a cuberto e cun sinfín de posibilidades. Muy bien, para pasar un ratillo con él y que pueda disfrutar. Él es pequeño y aún no puede ir a todo, pero está muy bien. Esta edición gústame moito, porque basanse nos xogos todos tradicionais e de aventura, de motricidade. O sea, me gustan máis estos que non os típicos hinchables, sabes? Estos todos electrónicos ou de consolas que a veces miras en algún sitio, pero estos a mí gústame. Así que xa o saben, ata o 3 de xaneiro, en horario de 12 a 2 da tarde e de 4:30 a 8, poden desfrutar desta nova edición de Pontexogos. O día 31 haberá unha gran festa de fin de ano e o día 3 de xaneiro contará coa visita dos Reis Magos. E agora toca repasar outras noticias destacadas desta xornada en Pontevedra. Unha fronte moi activa visitará nas seguintes horas a provincia. Bruno, como así se chama o primeiro temporal deste inverno, aproxímase dende o Atlántico e deixará importantes refachos de vento e precipitacións. Dende Meteo Galicia alzan alerta naranxa na costa.
Marea de Pontevedra defende que o Concello debería ampliar o sistema especial de pagamento do IBI urbano e a bonificación de familia numerosa. Instase ao Goberno local a promover a modificación da ordenanza para que o fraccionamento pase de 2 a 5 prazos. Tamén solicitan que se eleve a 45.000 euros o valor catastral do inmoble. Unhas 6 empresas optan a mellora da estación de autobuses de Pontevedra, unha reforma na que a Xunta investira 1,5 millóns de euros. Dende a Consellería de Infraestructuras e Vivenda prevén adxudicar este contrato a comezos de ano para iniciar o antes posible os traballos de redacción do proxecto. Ciudadanos tamén lle quixo render homenaxe esta mañá aos deportistas que acadaron éxitos ao longo deste 2017. Para isto organizaron un acto na Casa da Luz onde estiveron presentes membros de diversos clubs deportivos, así como o culturista Iván Silva e a atleta Jocelyn Brea. Ciudadanos quixo homenaxear os deportistas pontevedreses que ao longo deste 2017 colleitaron éxitos a nivel nacional en deportes como o taekwondo, o atletismo, o culturismo ou a ximnasia rítmica. Nun acto organizado na Casa da Luz, onde non puido estar presente María Rey por motivos de saúde, pero onde sí que estivo o coordinador provincial deste partido. A unha juventud sana que cree en valores de esfuerzo, de superación y de trabajo. Creemos que es una juventud que merece ser reconocida a todos los niveles. Esas medallas para ellos suponen la recompensa de ese esfuerzo y creemos que es de reconocimiento el darles este pequeño homenaje. Muy sencillo, un desayuno con bizcocho, pero que para ellos a lo mejor les llena mucho. Un acto onde tamén lle fixeron entrega dunha medalla a cada un dos asistentes para valorar e agradecer o seu esforzo realizado ao longo de todo este ano. Un acto que para estes equipos e deportistas é importante, porque din, é moi importante que se valore o seu traballo realizado ao longo deste 2017. Hombre, pues tú imagínate, nosotros, bueno, por X y por B, pues no somos recibidos por el grupo mandatario. Entonces, bueno, pues eso, imagínate, chavalitos entre 8 y 22 años que tenemos, pues eso, vamos, muy importante, muy importante. Home, un reconocimiento aos rapaces gustalle moito e creo que é bastante susto que se nos reconoce os méritos o traballo de todo o ano. Bueno, para eles é unha gratificación, de feito se ponen bastante nerviosos e algún incluso está sudando máis que se fuera entrenando. Hombre, pues para ellas es una gran ilusión que le reconozcan su trabajo y además es la primera vez que nos llaman para un evento como estos y a ella pues obviamente pues les encanta. La verdad que es un acto muy bonito, es un detalle que a los deportistas como nosotros nos ayuda, nos motiva. Pienso que se debería de hacer más seguidos y más que todo reconocer a los atletas que dan muchos resultados y sabiendo que Pontevedra es una potencia a nivel deportivo. Un evento que rematou coa invitación por parte de Ciudadanos a un almorzo a todos estes campións do deporte pontevedrés. Así rematamos este tempo de actualidade en Canal Rías Baixas. Poden seguir informados na nosa páxina web canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas pola súa atención e deica mañá.